Numerosas autoridades desfilaron polo Intecmar para celebrar o seu 25 cumpleanos. Neste tempo, o centro de Vilaxoán tense convertido nunha referencia a nivel europeo, como centro punteiro no control do medio mariño. A saber e a interpretar e a construir un dos centros que fai 25 anos probablemente nadie daba un patacón por ele, agora un dos centros máis importantes de Europa. Aí naceu Intecmar, en mesturar os coñecementos tradicionais do mar deste pobo co coñecemento científico máis avanzado no mundo. Os asistentes recordaron os comezos do Intecmar e o seu traballo a prol de garantir a calidade do produto que se obtén do mar galego. Foi un acto cargado de orgullo que deixou tamén momentos para a emotividade. Sodes vós que levades o nome de Galicia como o tesouro que é polo mundo adiante. En definitiva, sodes vós os que facedes que a nosa terra e o noso mar sexan destino dos seus homólogos nacionais e internacionais. Tras a súa exitosa traxectoria, o Intecmar ten agora un novo reto por diante, materializar a súa candidatura para acoller o laboratorio comunitario de referencia para o control de bivalvos. Segundo o presidente da Xunta, o centro de Vilaxoán é idóneo para converterse nesta sé. O que necesitamos é que os europeos recoñezan o traballo feito e concreten aquí a sede de este laboratorio válido para todos os países da Unión. Insisto, se traballamos unidos, si facemos fincapé na coordinación co Goberno de España, conseguiremos oficializar a nosa candidatura e, posteriormente, loitaremos con armas de coñecemento e de experiencia para conquerir esa sede. Con este obxectivo sobre a mesa, Alberto Núñez Feijóo fixo fincapé na necesidade de que o Intecmar se manteña como un dos mellores centros destas características do mundo.